A vaga de calor deixará este luns temperaturas próximas aos 40 graus. Mantense alerta vermella no sur da provincia de Lugo e o noroeste da de Ourense. Tamén hai activados avisos por treboadas. De novo, prevense noites tropicais con mínimas por riba dos 20 graus. En el mes de julio viñan 2 ou 3 días, pero este ano en junio non acordo nunca estes calores, porque este é horrible. E en Ourense, de la marinera. Eu ca ventana aberta sin roupa. E nada, temos que salir sempre moi temprano por a mañán para que o neno poda pasear un pouco e ás tardes xa non salimos da casa. Ola, boa tarde, benvidos ao Galicia Noticias deste luns 22 de xuño. A fin de semana foi tráxica na costa galega. 2 persoas morreron na praia e unha moza perdeu a vida na zona de Cantís de Cabo Prior. A vítima é unha muller de 30 anos que caeu dende unha altura de 70 metros. Dirixíase cun grupo de amigos a facer escalada cando esvarou. Trátase dunha zona perigosa e de difícil acceso. E quen si salvou a vida foi un pequeno de Vigo que estaba en parada respiratoria despois de levar un golpe. Foron estes 2 axentes da Policía Nacional os que evitaron a desgraza. A nai chamou a emerxencias cando se decatou de que o meniño de 3 anos non se recuperaba despois de desmayarse. Os axentes reanimárono, permitindo que volvese a respirar. Nos, por exemplo, o que facemos é proxectos e facemos temáticas e dentro deso sempre vamos inculcando valores, aprendizaxes novos, intentamos que sexa diversión e xogar, pero tamén aprender algo. Tivemos que mover o paracaídas e tirar as pelotas. Porque hacemos muchos juegos e é moi divertido. É unha das imaxes deste luns, a da rapazada gozando do primeiro día dos campamentos de Bran. Xa non hai escola e os máis novos enchen o tempo libre con deporte, xogos, actividades a aire libre. Ao mesmo tempo, as familias, claro, concilian. E os que aínda están traballando son os profesores. As aulas están baleiras este luns, xa non hai alumnado, pero os profesionais da educación teñen aínda moito que facer. Reunións pendentes coas familias, avaliacións de alumnos e preparar a volta ao cole en setembro. Non son só algunhas das tarefas en que andan estes días nos distintos centros educativos. E as vilas e cidades galegas afrontan un gran reto de seguridade durante o San Xoán. Nun dos polos máis importantes desta festa, en Nigrán, estarán presentes 200 efectivos. Haberá un posto de mando avanzado da Axencia Galega de Emerxencias e drons, tanto deste organismo como da Garda Civil. Algunhas cámaras mesmo teñen recoñecemento facial. Canto máis xente, pois claro, máis hai que estar máis pendente das cousas, aunque sigo recalcando que hai moita seguridade de Policía Nacional, Guardia Civil, están todos implicados, de paisano, de tal, entonces, pero que todo saia ben, vamos, que non pasa nada de nada. Pois comezamos en Ferrol, ali na zona do Cabo Prior, houve un complicado rescate dunha muller duns 30 anos que se precipitou por un acantilado de 70 metros, Reyes. Si, a vítima, unha muller duns 30 anos, estaba nesta zona cunha cuadrilla de amigos que se dispuñan a realizar unha actividade de escalada cando esvarou mentres accedía por unha senda e se precipitou por un cantil duns 70 metros. Un compañeiro seu foi quen avisou o 112 e informaba de que a muller ao caer bateu contra rochas e que xa non eran quen de chegar a ela. O lugar desprazáronse rapidamente os bombeiros de Ferrol que descenderon ata a zona onde quedou a muller para asegurala e facilitar o seu rescate realizado finalmente polo helicóptero de salvamento marítimo. Durante os labores de auxilio, un bombeiro practicoulle manobras de reanimación cardiopulmonar ata a chegada do Elimer. Unha vez elevada, a vítima foi atendida aquí por persoal sanitario do 061, porén, malia os seus esforzos, nada puideron facer por lle salvar a vida. Grazas, Reyes. Realmente foi un domingo tráxico no litoral galego. Faleceu un bañista na praia de Cariño, na parroquia Ferrolade do Niños. Foi a propia filla deste home de idade avanzada quen pediu axuda ao 112 ao atoparse o seu pai en apuros cando ia a nado pola zona de Rochas. Ata o real achegouse todo un dispositivo formado por, entre outros efectivos, o Servicio de Urxencias Sanitarias, Salvamento Marítimo e máis o equipo acuático dos bombeiros de Ferrol. Despois de rescatalo, unha embarcación do Servicio de Gardacostas de Galicia trasladouno ata o Peirao de Cruxeiras que ven agora mesmo nas imaxes. O persoal sanitario só puido confirmar o seu falecemento.
E noutra praia, na de Broña, no concello coruñés de Outes, faleceu unha muller veciña de Noia. Foi cara ás 4:30 da tarde. A falecida roldaba os 70 anos de idade e acudir ao areal acompañada por unha filla. Os socorristas conseguiron rescatar o seu corpo, pero non puideron facer nada por salvarlle a vida. A todo lugar desprazáronse axentes da Garda Civil, efectivos do 061 e tamén membros do GES de Noia. Barallan a posibilidade de que sufrise unha indisposición. Unha muller resultou ferida grave despois de emborcar o coche que conducía. Foi onte á tardiña na estrada que une Pontevedra con Vilagarcía, á altura do quilómetro 5, o seu paso polo termo municipal de Pontevedra. Por causas que se descoñecen, perdeu o control do vehículo, saíuse da vía e acabou emborcando na cuneta. A condutora tivo que ser trasladada ao hospital. Resultou ferida de gravidade, mentres que o outro ocupante resultou ferido leve. E estas imaxes son doutro accidente registrado esta mañá na estrada que une Quiroga con Folgoso do Caurel. Un camión que transportaba lousa perdeu o control e emborcou. O condutor saíu polos seus medios do vehículo, aínda que tivo que ser atendido polos equipos sanitarios. O camión quedou tendido como ven, ocupando parte da calzada, o que condicionou a circulación. Os ladróns de cable de cobre non dan tregua. Desta volta actuaron en Sanxenxo e Meaño. Foi de madrugada e cebáronse coa iluminación pública. Hai decenas de farois afectados. De seguida, vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Dous axentes da Policía Nacional salvaron un pequeno do barrio de Lavadores, en Vigo, de falecer despois de que levase un golpe ao desmaiarse. Son estes dous. A nai chamou a emerxencia cando se decatou de que o meniño de 3 anos non se recuperaba despois de levar un golpe na cabeza ao caer. Os axentes reanimárono, permitindo que volvese a respirar. Nos dimos cuenta que el niño nos dejó de respirar, se puso cianótico y dejó de respirar. Entonces empezamos a hacer la maniobra de reanimación cardiopulmonar y afortunadamente pues salió adelante. Justo a los minutos ya llegó la ambulancia, pues estabilizaron el cuello al niño, lo estabilizaron, costó mucho estabilizarlo porque el niño empezó a vomitar, se encontró bastante mal porque también se le cortó la digestión. Esas situaciones siempre son angustiosas, pero bueno, cuando es un niño que es además muy pequeño, de 3 años, pues intentas dar lo mejor de ti para que, bueno, que salga adelante y salga lo mejor posible, pero claro, son situaciones angustiosas. Que ben, non va a ser todo malas noticias. Permanece estabilizado dende onte a noite o incendio que afecta ao concello ourensán da Mezquita. O lume comezou en Portugal e saltou a Galicia. Un amplo dispositivo de extinción integrado por medios aéreos e terrestres logrou frear o avance das lapas. O foco calcinou unhas 50 hectáreas de terreo. E continúa activo o incendio da localidade coruñesa da Capela. Afecta xa máis de 30 hectáreas. Para sufocalo, 18 brigadas, 19 motobombas, 3 helicópteros e 2 avións traballaron arreo nunha contorna de monte onde hai varias aldeas espalladas, o que obriga a extremar as precaucións para evitar que o lume se achegue aos núcleos de poboación. Para evitar que se produzan incendios, a colaboración cidadá é fundamental. Nestas datas está prohibido que os particulares realicen queimas de restos agrícolas e forestais. A Xunta lembra que en caso de detectar un incendio forestal hai que chamar ao teléfono gratuito 085. Tamén pide que se extremen as precaucións e que se denuncie calquera actividade delituosa incendiaria da que se teña coñecemento. O mexillón galego volve rexurdir tras remitir a Marea Vermella que obrigou a pechar gran parte dos polígonos bateeiros. Máis da metade xa reabriron e se a situación segue mellorando, axiña poderían abrir máis, Andrea. Sí, a previsión é que continúen aumentando. Agora mesmo máis da metade dos polígonos bateeiros de Mexillón de Galicia están abertos, un total de 28 fronte a 24 que aínda permanecen pechados. Isto foi tamén grazas ás condicións meteorolóxicas que axudaron a que a auga das rías se rexenerase e que a toxina desaparecese de forma natural do molusco. Estas reaperturas supoñen un gran respiro económico pro sector do mar e agora o ITECMAR mantén a ollada posta no mar realizando análises de forma periódica para poder recuperar a normalidade ao 100%. Primeiras luces do día no peirao de Vilaxoán en Vilagarcía de Arousa e primeiras descargas do Mexillón. Despois de 2 meses coas bateas pechadas, non hai tempo que perder. O episodio de toxina lipofílica rematou para máis da metade dos 52 polígonos de bateas que hai en Galicia, repartidos en 4 zonas de marisqueo. Chegan os primeiros mexillóns da ría de Arousa, completamente aberta, e chegan tamén as ganas de poñelos no mercado. Saber se sigue así nesta racha, e o ter carne e tal, pois ben para todos.
Entre o tempo parado, se agora que todo abreu todo xunto e todo o mundo quer vender, pois estamos aí un pouquiño á espera para poder sacalo. Está gordo, cantidad non é que haxa moita, pero bueno, ahora está todo o mundo, ao estar un tempo parado, ten todo o mundo algo para vender. Porque o Mixón está nunha plenitud de carne que levamos moitísimos anos en ver unha cousa igual, está fabulosamente ben. Facemos un chamamento á xente para que o consuma e que aproveite este momento óptimo e que se poida sacar das bateas este produto que é maravilloso. Chamamento avalado por un control moi riguroso e moi intenso de Intecmar, o Instituto Tecnolóxico pro Control do Medio Mariño en Galicia, que obrigou a pechar a actividade mexilloeira a prol de garantir a seguridade do molusco. Cando a situación é de risco e compre pechar as zonas o máis axiña posible e tamén intenso nos momentos como agora, nos que estamos en melloría, para reabrir as zonas tan pronto como sexa posible tamén con seguridade para que o sector poida traballar con todas as garantías. Este mesmo luns estánse a realizar novos controis. Se os resultados son favorables, poderían abrir outros 6 polígonos dos 24 que aínda permanecen pechados. Non fai falta que lle lo digamos, Galicia atravesa unha vaga de calor con temperaturas extremas en gran parte da comunidade. No interior da provincia de Lugo mantense activada a alerta vermella, así que Demetrio compre extremar as precaucións. Sí, é unha recomendación que vimos facendo ao longo de todos estes días porque continuamos nesa alerta vermella con temperaturas elevadísimas para esta época do ano. Agora mesmo aquí en Lugo rondamos a eses 30 graus e a previsión é que nas próximas horas cheguemos aos 35. Hai que dicir que hoxe a sensación é máis levadeira cada xornada de onte, domingo, porque agora mesmo as nubes tapan o solo que permite que esa brisa refresque un pouco máis o ambiente. Con todo, hoxe quen máis quen menos si nota esta calor queixase, tamén quen máis quen menos busca os seus remedios para intentar pasar as horas, como decíamos, onde as temperaturas están a ser extremas. Estes días fai moitísima calor aquí, é insoportable. Porque non podo ir desnudo pola calle, que se non iba. Sabes, que tal a piel e estas cousas, porque Moitas duchas. E moita auga tamén. A veces veñen olas de calor, pero veñen máis hacia julio, non tanto hacia xuño. Y muy bien, muy diferente a África. África es más calor que aquí, ¿sabes? Pero se va pareciendo ya. Es nada para nosotros. Sí. Sí. As temperaturas máis altas de Galicia agárdanse unha xornada máis aquí en Ourense. O carón do Miño está previsto que os termómetros soban dos 39 grados, unha calor abafante que xa apretou con forza pola noite, onde moitos puntos quedaron por riba dos 20 graus. Entre as zonas máis calorosas esta noite, concellos de montaña como Rubiao a Mezquita, que amenceron cos termómetros roldando os 25 graus. Do Ayuntamiento da Teixeira, calor ao máximo, día e noite. Eu ca ventana aberta sin roupa, porque senón eu non podo dormir. Non, cada uso cama. E eso que estamos rodeados de sombras, pero non pasa nada, non? Cando é moito, é moito. Concellos pouco acostumados a calor que estes días ven como os termómetros se disparan. Bueno, xa fai de mañá. Eu só estou fresca se estou na ducha, senón é imposible. Temperaturas que van a máis a medida que nos achegamos ás ribeiras do Miño. Toda a Bacía, o seu paso pola provincia de Ourense, está en aviso laranxa. Bueno, yo vengo de México, de una provincia que se llama Michoacán, y sí, la verdad es que me sorprendió un poco que hiciera calor, que hiciera tanto calor. En Madrid me lo esperaba, pero aquí sí me causó la sorpresa. Mientras que as zonas asfaltadas ou de pedra ou tal, non podes nin andar por elas. E nada, temos que salir sempre moi temprano por a mañá para que o neno poda pasear un pouco e ás tardes xa non salimos da casa. Máis a menudo, bueno, preocupados pola temperatura, pola roupa que se lle pon, polo que suden. Forman parte dos colectivos máis vulnerables a calor, cos que hai que ter especial cuidado estes días. Eu ahora mesmo vou xunto a miña abuela. Ten 98 anos e, bueno, que non teñen a sensación de calor, claro, por eso se teñen que hidratar máis, por supuesto. As persoas maiores de 65 anos, as que viven soas, os nenos, nenas e os bebés, sobre todo os máis pequenos, porque teñen o sistema de control da súa temperatura todavía non maduro, as persoas con enfermidades cardiovasculares, respiratorias, enfermidades mentales, que comentábamos antes, e tamén as persoas que traballan no exterior. Que é un pouco fastidiada, a partir de las 2 de la mañana por aí. Así es que, bueno,
bebiendo mucha agua y... É fundamental beber, aínda que non se teña sede, tamén protexerse do sol e evitar actividade física ás horas de máis calor. Mañá martes agardamos que sea a xornada de temperaturas máis altas. Iso sí, a partir do mércores, progresivamente irase retirando esa masa de aire cálido, a vez que tamén será un día de treboadas. De cara ao xoves, os termómetros baixarán entre 10 e 12 graus respecto a hoxe. O Concello de Baiona desaconsella o baño na praia de Santa Marta ata novo aviso. O motivo a presenza na auga de E. coli por unha vertedura causada nun sistema de bombeo detectado a semana pasada. Este mesmo luns está previsto que se coñeza o resultado definitivo de novas análises para que o areal volva a estar aberto ao baño. Mais cousas, o primeiro día sen cole e algúns escolares galegos comezaron hoxe unha nova andaina, a dos campamentos de verán onde os levan as familias para poder facer a conciliación familiar. Con sentido lúdico e ganas de respirar o aire libre, os monitores contáronnos que o obxectivo é pasar un tempo libre tamén formativo e de convivencia. O primeiro día sen cole cambia o todo. Non hai que madrugar tanto e o día parece non ter fin. Non só para os escolares galegos, tamén para as familias que levan tempo reservando prazas nos campamentos de verán. O de hoxe, un verán distinto da Asociación dos Tilos. Cheo de nervios, cheo de moitas ilusións, como sempre tropezos, cousas que pasan no primeiro día, pero bueno, presentación, normas, xogos, proxectos e facemos temáticas e dentro deso sempre vamos inculcando valores, aprendizaxes novos, intentamos que sexa diversión, xogar, pero tamén aprender algo. Vas a axudar as monitoras entón no campamento? Sí. Como vas a axudar? Pues tenemos 5 misiones. Vale, moi ben. Todos los buscadores. Pues esta función es básicamente, sobre todo, cooperar, la coordinación también, ¿no? Porque tienen que cambiarse de color, de posición en el color que estén, sobre todo también la motricidad, y pues al final pasarlo bien y disfrutar de pues, el tipazo que nos está haciendo. Aquí comezan hoxe 72 escolares de 3 a 13 anos que aspiran a ter un mellor verán, iso sí, con actividades formativas de todo tipo no senso máis lúdico. Tivemos que mover os paracaídas e tirar as pelotas. E te gusta facer campamento de verán? Sí. Por qué? A ver, Porque ten cousas divertidas como actividades. Xogos populares, porque nesta semana de xuno estamos facendo como coñecendo Galicia. Entonces estamos facendo diferentes actividades para saber que se coñecen Galicia, os temos xogos populares, vamos a facer cociña, unha misión imposible. Porque hacemos muchos juegos e é moi divertido. Moi divertido. E non botades en falta as clases No. No? Me esperaba que iba a ser peor, pero salió bastante bien. Sí? Por ahora. Unha demanda cada vez maior, os campamentos buscan que o tempo libre teña un novo significado, didáctico e tamén creativo, polo menos ata que chega a hora da merenda. É que claro, o curso lectivo xa rematou en Galicia, pero nos centros educativos o traballo importante chega agora. As vacacións para profesores e equipos directivos terán que agardar algo máis, ata principios de agosto. Hoxe e mañá están inmersos nas avaliacións finais e despois chegarán as matriculacións e haberá tamén que deixar planificado o máis importante, como vai ser o vindeiro curso. Neste Instituto de Ames remataron as clases, pero o traballo dos mestres e dos equipos directivos continúa, fano coas clases baleiras e con máis silencio do habitual. Pero claro, agora volves aquí, non hai nadie, non che saludan, non che din os bons días, é diferente. Creo que nos queda moita burocracia por diante que, bueno, non vai a ser tan agradecida como velos a eles. Comeza para eles a planificación do novo curso, aunque antes deberán pechar este que acaba de rematar. Hoxe e mañá son días de avaliacións. Bueno, imos comezar a avaliación de primeiro de SOD, que son 28 alumnos. Despois chegará o período de reclamacións, a reunión cos pais e xa o 23 comezan as matriculacións. En secretaría tampouco para de soar o teléfono. Fixemos matrícula anticipada, collemos unhas 320 matrículas, pero temos pendente de coller pois como unhas 500 matrículas máis. E xa estamos de cheo no mes de xullo, onde comezan as xuntanzas para planificar o máis importante, o vindeiro curso. Aquí o mes de julio está todo profesorado e os departamentos están facendo, cambiando as programacións, mirando adaptacións, apoios para alumnado que ten necesidade. O Departamento de Orientación está nos axudando a facer as aulas.
E nos corredores a situación tamén é ben diferente, non hai apenas balbordo nin tampouco xente para encher estes espazos, e aunque o curso lectivo xa rematou, por aquí pasan case todos os días alumnos e alumnas de visita. Polo candado que esquecina na taquilla. Esa é algunha das excusas que utilizan os alumnos para volver ao instituto e achegarse os que os acompañaron ao longo de todos estes meses, porque este centro non pechará nin sequera en agosto. Porque é un servicio público e calquer persona que necesite un papel, un celga, un traslado de matrícula, calquer cousa, o centro ten que estar aberto, sí. E cando se queren dar conta, volven estar nesa primeira semana de setembro, onde xa está todo listo para recibir os case 900 alumnos e alumnas deste instituto. E esa mensaxe de despedida que hoxe enche esta pizarra volverá a converterse nunha mensaxe de benvida dun novo e ilusionante curso. En Sanxenxo están preocupados polo roubo de cobre en farois situados no polígono empresarial de Nantes. Ademais do dano que provocan, o peor é que a zona onde se producen estes actos vandálicos queda sen luz. Neste parque empresarial de Nantes levan tempo preocupados pola vaga de roubos de cobre en farois. Son máis dunha ducia os afectados que aínda están pendentes de reparación e, mentres tanto, a zona queda sen luz. Un problema que afecta sobre todo os veciños deste polígono industrial, pero tamén os que viven a carón da vía que vai cara a Dadín e Vilaquín, en Dena, xa no concello de Meaño. Estou vendo as farolas e algo lle falta nos intestinos da farola. Se cobre, probablemente a xente que o extraeu para vendelo, pois terá necesidade de cartos. Entendo, esa é a miña forma de velo, non? Entón, é un daño para toda a sociedade, evidentemente, para a comunidade. Non hai máis que ladróns para roubar, a roubar. Dice que é cobre, non? Porque se é para vender. Que cortaron o cable, que roubaron e cortaron a luz aí no pueblo. Os máis afectados son os farois que están situados na parte frecuentada polos que pasean a diario por aquí. Semella que ao estar máis apartados da contorna comercial, resultalles máis fácil os ladróns acceder a elas. Forzan as trapelas situadas na parte baixa dos farois e acceden ao interior para sustraer o cobre. Moitos deles ainda continúan abertos, sen reparar. As consecuencias dos seus actos son que unha institución pública, supoño que o Concello, ten que proporcionar novo material, reparar eso, entón todo eso vai sobre a comunidade, que son os que manteñen eses servicios públicos. Hai uns días a Policía Local sorprendía coas mans na hallada dúas persoas sospeitosas de estaren relacionadas con algún destes roubos producidos nas últimas semanas. De feito, no interior do vehículo en que viaxaban, os axentes interviñeron un cable de características similares ao roubado nos farois deste polígono. A zona onde se vai facer a cacharela de San Xoán na Piringalla, en Lugo, converteuse nun vertedoiro. Algúns veciños aproveitan que vai haber unha fogueira para levar obxectos que non son aptos para queimar. Os organizadores están indignados porque agora teñen que retirar todo iso. Contámosllelo nuns minutos, aquí no Galicia Noticias. Conta atrás para a celebración do San Xoán. En moitas cidades e barrios xa ultiman os preparativos. Na Coruña, por exemplo, na praia de Riazor, xa loce a falla carderá cando chegue a medianoite de mañá martes. A deste ano, como ven, ten como protagonista o eclipse solar que se poderá ver dende a cidade herculina o próximo 12 de agosto. Pero contan tamén con outros elementos como a Torre de Hércules e fai a máis un guiño aos equipos deportivos que conseguiron grandes éxitos esta temporada. Por outro lado, en Nigrán está no cadrando co San Xoán, co festivo, agardan preto de 60.000 persoas, un reto para a seguridade, 200 efectivos velarán, porque todo saia ben. Moitos dos accesos aos dous areais máis populares de Nigrán, Panxón e Praia América xa están cortados desde os luns. A canalización dos fluxos de tráfico e persoas para evitar tumultos é un dos grandes retos de festas como estas. Preocupante sempre é todo, porque onde que parezca que todo está solucionado, que non está, pois sempre aparece algo imprevisto, pero bueno, eu penso que a xente vai ser un pouco pensando con cabeza. Da seguridade, eu creo que da seguridade vamos bastante ben, porque en tema de aparcamentos, pois a policía vai cortar desde arriba, desde a general, a carretera, non vai deixar pasar coche ningún. Bueno, esperemos que todo saia ben, como este ano está saindo ben.
200 persoas integrarán o operativo de seguridade, todo o plantel da Policía Local, Protección Civil do Valmiñor, Garda Civil, tamén de Tráfico e Seprona, Policía Nacional e drons da Garda Civil e de Axega dotados de cámaras, algúns con recoñecemento facial e con capacidade de grabación. Todo se controlará desde o posto de mando avanzado que a Axega instalará de novo tralo pabillón. Desde aí monitorizaránse e gravarase toda a festa. Na organización o que máis lles preocupa é a posibilidade de comas etílicos. A primeira hora desta tarde instalarase o hospital de campaña para atender as pequenas emerxencias que se podan arranxar in situ. Cando foi o tema das fogueiras, os de Protección Civil, no hospital de campaña non tuveron eses comas etílicos que tiñen. Entonces, esperemos que este ano que sean un pouco que respeten as normas e que fagan iso todo. Tampouco adoita haber queimados. A organización recomenda non saltar as cacharelas e tamén estará vixiante para que ninguén estrague as dúas grandes lumieiras antes de que se prendan. As fogueiras estamos pendentes de las de noite, antes de que se encendan estamos aí, que non pase nadie, o sea, sabes, estamos aí pendentes de todo. Nestas praias está prohibido facer buracos na area, un hábito moi común. Hai multas previstas por este motivo que van desde os 100 a 3.000 euros por infraccións leves e de 200.000 euros en casos máis graves. Por outra banda, no barrio lucense da Piringalla, un vertedoiro ilegal complica os preparativos da festa da noite de San Xoán. Retiran moreas de refugallos da parcela onde montarán a cacharela convertida nun depósito de restos altamente tóxicos e contaminantes se se queiman. Neste barrio lucense traballan arreo para limpar a parcela para a fogueira, convertida nun vertedoiro incontrolado. Unha práctica que dá mala imaxe e pode resultar perigosa, como denuncia a veciñanza que leva días colaborando co persoal do Servizo Municipal de Limpeza na retirada dunha montaña de trebellos, roupa e restos de obras para levalos ao punto limpo da cidade. Es que non se vai ao punto limpio, que está moi preto daqui, e que sea aquí, porque aquí isto xa non parece para unha fogueira, parece un basurero, vamos. Ahora mismo estoy observando que veo aí cosas que non tienen mucho que ver con las hogueras. Entonces, claro, hay gente que se aprovecha de circunstancias para descargar todas las cosas que tienen en casa e que non les sirven. Esa xente, en vez de colaborar, parece que tiran para limpar as casas. É o que se está vendo nestes momentos aquí na fogueira. Hai aquí uns contenedores, podese tirar nos contenedores e non fai falta botar aí cousa que non sea para queimar. Este terreo é usado como estacionamento de usasorio, pero tamén para abandonar todo tipo de refugallos que compre clasificar antes de montar a cacharela e retirar aqueles que non poden ser calcinados. Hai que traer restos de poda, madeiras, pero que non estén barnizadas nin pintadas, que non tiñamos restos de pintura, nin caldeiros, nin plásticos. O que non se pode traer como fan colchóns, sofás, rodas, a xente das faixas que ten eso, fainos moito daño. Temos contacto con Ecolugo, a empresa de recollida, entonces nos vimos cada día, 2 días, clasificamos, apartamos e chamámoslos a eles, chamámoslos unha vez sola, e agora cada 2 días veñen, sin chamarlos xa nos recollen todos, están colaborando con nosotros moi ben, non? Este vertedoiro ilegal complica a organización do Lume Novo no barrio da Piringalla, onde en 24 horas celebrarán a festa do Becerro ao Espeto, unha das máis concorridas da noite de San Xoán en Lugo, coa previsión de que asistan ata 10.000 persoas. Véspera das cacharelas é día excepcional para os barcos da Sardiña. Para que o peixe dea chegado a tempo mañá ás peixerías, os cerqueiros adiantaron hoxe a saída ao mar. Aínda que a pesca non é ciencia exacta e non poden dar garantías, agardan que haxa sardiña en abundancia. Os barcos do cerco poden saír para o mar os luns ás 12 do día, pero poucas veces o fan para ir á Sardiña. Algúns patróns nin o acordan. O calendario deste ano fixo que a véspera das cachelas cadrasen luns, así que todos madrugaron. Para a Sardiña nunca. Nunca. Aquí o habitual é salir entre as 6 da tarde, as 8 da tarde. Habitualmente vamos á praia, disfrutamos un poquinho cos nenos e pois seguimos. Pero, bueno, é un día especial, hai que aproveitar a ocasión, esperamos que haxa bons prezos, entonces, pois, hai que facer un pequeno esforzo. Algúns barcos ultimaban os preparativos para facer tempo e quedasen ás 12, de forma que puidasen sair. As expectativas son boas. A frota leva semanas vendo moita sardiña na costa, e, de feito, a semana pasada, case todos os cerqueiros pescaron o tope máximo. Sí, eu penso que sí. A semana pasada había moi boa pinta, pescamos, creo que case todos os barcos o cupo. Entonces, pois, vimos moita cantidad de sardiña por moitos sitios, entonces eu penso que sí, que vai haber.
Os barcos agardan vir canto antes para a terra porque, para que mañá o peixe estea nas peixerías, ten que chegar hoxe á tarde ou de noite ás lonxas, pero no mar non hai garantías de nada. Eso sabemos cando saímos, pero non sabemos cando entramos. Entonces, intentaremos entrar o antes posible, pero isto é igual saímos agora, esta mañá pola mañá non entramos. Pero bueno, intentarás entrar antes das 12 da noite. Oficialmente, os topes máximos de capturas de sardiña establecese por semana. Os barcos pequenos, como máximo, 7.500 kilos. Os máis grandes, 10.000, pero poden agrupar ese tope en 2 días. Nos últimos tempos, xa pescaron unha parte da autorizada para todo o ano. As cotas están próximas a esgotarse, a pesar de que a sardiña é a estrela do verán. Os prezos dependerán do tamaño, da cantidade e da calidade. Na véspera das cacharelas sempre adoita subir moito o prezo. O ano pasado, en portos como o de Corcobión superaron os 6 euros na lonxa, sen contar impostos nin taxas. O cambio climático fai que a sardiña estea máis en comida ca nunca, desova antes e ten máis tempo para coller graxa e peso para mollar no pan. Achegas a noite de San Xoán e, ademais das cachelas e as sardiñas, a tradición manda poñer as ervas na noite baixo o orballo para despois lavar a cara coa auga perfumada o propio día 24. Non hai ervas de San Xoán se non levan 2 ervas básicas, que son a carrasquiña ou tormentelo. Já botou usted a rica. E a menta. Nas ervas de San Xoán hai 7 variedades que se repiten case sempre, pero despois, dependendo da zona, engaden outras. De romeu, frutos de viña, a árnica, e coisas así, ervas que varían. Eu, como fazia a afinada a miña sogra, eu colhia e miraba como ela. Unha cousa, digamos, ancestral. É algo que ven da noite dos tempos. É algo que ven de xeración en xeración. E vaise pasando de uns a outros. En moitos lugares a tradición foi esmorecendo e a asociación Vai polo Río de Pontevedra trata de mantela viva. O arrecendo, o cheiro, o aroma das plantas que neste momento están no seu esplendor. E entonces aproveitábanas para facer ese cacho, esa esencia, e un día ou 2 ou 3 bañarse ou lavarse nelas para cheirar ben, porque en moitas casas humildes, que eran moitas, non había nin siquiera xabón. Despois de usar esa auga sobre a que xa caera o orballo para lavar a cara na mañá de San Xoán, secábanse as ervas para despois queimalas. Dábase nunha tía, nunha teño, e puñase a secar. Por iso a aire dun bicho, se fumábase. Para os días de tronada, os días de tormenta. Dice que queimándose marchaba a tormenta. De todas maneiras, todas estas cousas, toda esta parafernalia que hai ao redor destas cousas non son máis, en realidad, que aquelo que chamábamos contos da lareira, que nos contaban os avós. Agora, cada quen adapta a tradición ás súas posibilidades. En moitos mercados xa se poden comprar as ervas preparadas. A primavera deixou este ano condicións ideais para moitos cultivos e iso xa se está notando no campo galego. Os produtores falan dunha campaña especialmente boa para a fruita con croia, con máis cantidade e tamén cunha calidade moi destacada. En Ourense hai exemplos que o ilustran a perfección, María. A froita con oso vive este ano unha campaña excepcional en Galicia. Un inverno chuvioso e unha primavera seca e quente aumentou a produción e mellorou a calidade de ameixas e cereixas. Estamos en Berea e abonda con levantar a vista para comprobar que non é un ano calquera. O habitual era que as cereixas pudrisen antes incluso de madurar. Este ano, encarando xa a segunda metade de xuño, hai cereixas para os merlos, para os veciños e para encher varios cestos. Hai anos nos que o campo obriga a conformarse con pouco e hai campañas como esta na que o vermello domina a paisaxe. No interior de Ourense as ramas dobran polo peso das cereixas e os veciños aseguran que non vían unha colleita así dende hai 6 ou 7 anos. Pero ainda teño cereixas hoxe que ainda están sin madurar. O que é a cereixa brava, a que hai aquí de sempre, esa sí que muchísimas, cantidad impresionante. A imaxe sorprende porque nos últimos anos o habitual era xusto o contrario. O frío, a choiva ou os ataques dos paxaros facían que boa parte da colleita se perdese antes mesmo de madurar. Non veo moito frío nin nada, sabes, que é o problema da fruta. E moita choiva tamén, cando está ca flor, a choiva é o que ten, que a flor que lla queima, non? A primavera xa anticipaba unha campaña excepcional, cunha floración abundante e bo tempo.
Excelente, esta cerdeira leva aquí, xa eran dos meus bisabuelos, que son as que hai que conservar, sabes? Son cereixas autóctonas, están adaptadas ao clima, ao pueblo e ao sitio, claro. Carlos leva máis de 40 anos cuidando estas árbores en Berea. A máis de 700 metros de altitude, a maduración vai máis lenta e algunhas das súas cerdeiras máis vellas chegan a dar ata 200 kilos de froita. A cereixa do cedo ten moitos problemas, sabes? Primeiro o frío e todo ese problema, despois os páxaros. A cerdeira aquí mesmo, antes, hasta finales de agosto, tiña cereixas. Carlos recolle cada cereixa a man, sen máquinas nin calendarios marcados, e o sol e o ritmo de cada cerdeira os que deciden cando toca colleitar. Van a madurar primeiro arriba, donde máis no naciente maduran primeiro, despois, já sabes, na sombra vanse aguantando, entón hai que ir collendo así, según van valendo elas. Recollas a mão, con escaleiras, e subíndome ela, é unha cousa moi bonita, teño 54 anos e trepo como un mono por elas. Estas leiras, o verán chega cargado de froita, cereixas en xuño, claudias e ameixas en xullo e pexegos en agosto. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias. Quedan xa co telexornal e nós volvemos vernos mañá un poquinho antes das 2. Que pasen boa tarde.